Traz é un lugar moi tranquilo, moi agradable para vivir e para traballar. É un sitio no que non temos problemas de inseguridade, é un sitio onde nos conocemos casi todos e aquí traballase ben e vívese ben. Quen viviu nunha cidade grande como vivín eu, pois quizá o valor un pouquiño máis. E o mesmo a xente que vive aquí de sempre, pois non se dá conta. Desabrir a ventana e non te topes cun edificio de enfrente, te topes con un campo aberto. Tranquilo, é un sitio tranquilo, sin atascos, tes donde aparcar, xa é unha maravilla. Un sitio tranquilo e vívese ben, estáse ben. Pois foi mellorando, hai máis servicio, prepararon a casa do Concello, pois cada departamento está solo, o sea, cada un vai independentemente. Home, mellorou moito, están moito mellor as carreteras, todo aínda que queda moito por facer, pero bueno, comparado con antes, mi madre, só hai que mirar para atrás. No, se ve que non hai moitos nenos como antes. Moitos non, pero bueno, hubo un aumento da natalidade, hubo un aumento. Nestes últimos tempos, nestes últimos anos, aumentou a natalidade. Está lindo, está lindo.